Hola, queridos amigos y amigas, lo sentado mucho. Seguidores y seguidoras todos de nuestros periplos medioambientais, así es como os gusta chamarvos. E aquí, viaxeiros, aventureiros y naturalistas que habemos de percorrer o próximo domingo 15 de setembro este séptimo tramo do sendeiro ecolóxico do Morrazo. O anterior rematámolo en Punta Couso. Agora achegámonos ao lugar de Aldán para facer un percorrido circular duns apenas 10 km que nos levará por este sendeiro de costa en riba do granito onde lame o mar e onde lle dá forma a pedra. Moitas calas preciosas, ahora baleiras, porque xa todo o mundo rematou as súas vacacións. Un lugar increíble que despois o voltar nos meterá, nos ha coñecido como Bosque Encantado de Aldán. Lugar boscoso, de árbores autóctonas, do carón do río, e que nada ten que ver con este del litoral, pero que os dous están moi xuntos e conforman un Aldán maravilloso. Vídeo para vos o próximo domingo 15 de setembro. Que a senda do